O presidente da cooperativa ICOR, Javier Taboada, falaba nos pasados días da situación actual do sector leiteiro a raíz dunha conversa na que nos relataba a integración da cooperativa Chantadina no gran proxecto de Aira. Hai que hai unha falsa calma e hai unha certa... Eu creo que nos engañamos todos, porque aquí houve un problema tamén con as folgas e como se manexou, e bueno, os sindicatos sentíronse moi resentidos, outros. Nos precios do leite hai que reconocer que nos últimos anos non contaba con esta pregunta, pero a verdade é que é un tema que me preocupa, porque sendo Galicia pois a novena ou a décima región productora de Europa, pois estamos vendo que nas outras zonas, tanto en anos de crisis como en anos agora, hai unha diferencia de preços moi importante, co cual estáse, non é que a nós nos quiten a nosa riqueza, pero estáse ampliando, digamos, o poder adquisitivo e o poder de inversión deses ganaderos, sustancialmente, non? Entón, unha cooperativa destas, o que pretende traballar no día a día, generar valor e andar o que non se anduvo fai moitos anos aquí, coas súas dificultades, e nas políticas, pois, lógicamente, incidiremos en dan con o noso traballo, non é facer, digamos, sindicalismo, que é unha historia, pero sí que estamos incidindo sempre en que se están facendo mal as cousas en España, moi mal, un país tan deficitario como España, que sempre estea en épocas baixas ou en épocas altas, que estea cun diferencial de precios co resto de Europa moi grande, o cual ao consumidor non lle beneficia, porque incluso os produtos venen de fora, un 30% da leite que se consume en España ven de fora, ben sea transformada ou non transformada, as multinacionales xa teñen casi copado, ou boa parte delas teñen unha incidencia moi grande aquí en España, e, sin embargo, isto non se traduce en precios, digamos, o de dignos, xa é unha palabra que a min non me gusta, pero en precios que, digamos, que sean rentables pois empresarios das ganaderías, con a gran diferencia. É dicir, neste momento, pois estamos falando que os precios en España, concretamente en Galicia, que sempre son máis baixos que en España, bueno, todo o mundo casi ten conocimiento polas estadísticas, porque así que son oficial, que non son estadísticas, son reales, pois estamos falando de sempre estamos con 2 céntimos por baixo de España, con 5 ou 6 céntimos por baixo de Francia ou incluso de outros sitios. Entón, esta cooperativa pois, nace con un dos objetivos que ten é traballar na transformación, lógicamente, hasta aí, pois sí que serían das políticas generales, sobre todo de Madrid e tamén da Xunta de Galicia, de intentar que esa diferencia pois, fora menor, claro, con pactos e con outros sectores que non se está facendo.